bos días dende a Casa da Matanza, en Padrón. Rosalía de Castro e o Camiño xúntanse neste cuarto Xacobeo Peregrinas. Estamos en terras do Camiño portugués, o segundo máis elexido polos peregrinos. Un camiño que nos trae pola lingua e pola terra irmá de Portugal, percorrendo 620 kilómetros que van dende Lisboa ata Compostela, divididos en 25 etapas. 23 son os kilómetros que nos separan hoxe de Compostela, unha última etapa, ata a meta. Rosalía de Castro pasou os seus últimos anos nesta casa, neste lugar que nos acolle. Ela cantou as xentes, as paisaxes, as mulleres, as injustizas. Cantoulle tamén a Catedral de Santiago e o Pórtico da Gloria que a fascinaba. E dixo así Rosalía: estarán vivos, serán de pedra aqueles sembrantes tan verdadeiros, aquelas túnicas maravillosas, aqueles ollos de vida cheos. Vos que os fixeches de Dios que axuda, de inmortal nome, Mestre Mateo, xa que aí quedaches humildamente arrodillado, falaime diso. Mais con eses vosos cabelos rizos, santo dos croques, calás e eu rezo. Rosalía acóllenos hoxe na sede da súa casa, museo e fundación. E de seguro estaría feliz de coñecer as mulleres que hoxe nos van a acompañar, que se reúnen aquí neste Xacobeo Peregrinas. Unha nova mesa á beira do camiño que nos serve de encontro e de reflexión, que nos serve para conversar, para coñecer os camiños da vida, as aprendizaxes, os desafíos e, por suposto, as mulleres, o seu emprendemento e o empoderamento. E para iso contamos hoxe con tres convidadas, pero antes sempre facemos unha conversa previa que no que imos entrar xa e vanos acompañar nesa conversa as mulleres que xa ven. Está conosco a directora xeral de Emprego, Traballo, Autónomo e Economía Social da Xunta de Galicia, Covadonga Toca Carús, unha muller camiñante e peregrina onde a Saxa. Hola, Covadonga. Hola, bos días. Agora explicamos iso porque eu non coñezo outra como ela. Outra muller que está conosco e que non viron sempre, pero acompañounos noutros xacobeos detrás das cámaras, é Cecilia Pereira. Hola, Cecilia. Hola, María. A comisaria do Xacobeo 21. Eu non coñezo a ninguén con máis ímpetu e ánimo ca ela. Cando chega sempre se nota. Uxía, Dios mío. Cecilia. Ven de serie. Uxía, despois a presentamos. E tamén está conosco a terceira muller que nos acompaña, que vai formar parte da mesa posterior, Mar Rodríguez Meseguer, directora xeral de Ti Travel. Boas tardes. Hola, boas tardes, que tal? Moi ben sellada co camiño, como imos contar. Bueno, Covadonga. Dicía eu, peregrina e camiñante. Tes feito o camiño francés en dúas ocasións dende Roncesvalles. Agora, por cachiños, estalo facendo dende Francia. Fixeches o da Vía da Prata, o prólogo Fisterra Muxía, o camiño portugués no que estamos, o inglés o primitivo do norte e o de inverno. Carai. Pero quedan moitos. Aínda quedan moitos, Que che dá o camiño? Por que ese volver e volver aos camiños? Pois, cando descubrí o camiño por primeira vez no ano 96, dime conta que bueno, fascinaba por unha banda, me gusta camiñar, é importante camiñar a natureza, e despois é unha maneira de reflexionar e de compartir. Sobre todo, como comecei no francés, que era no ano 96, aínda non había tanto movimento, pero te encontraba con xente interesantísima, e dime conta que esta sociedade que é tan complexa, saes os camiños e descubres unha realidade e me reconforta. Me dá moitísima ilusión, me doi conta que a sociedade é moi positiva, moi interesante, e por eso sempre engancho. Remato sobre todo o francés, que é o que mantén o hilo conductor. Sí. O hilo conductor, e os outros era porque é unha maneira de coñecer tamén Galicia, e a mellor maneira de coñecer é camiñando. E do portugués no que estamos, que lembras del? Que destacarías? O portugués comenzamos en Valença, por isto de atravesar a ponte que de nena sempre, cando ibas a Portugal, esperabas colas, lembrades, sí. Que son maiores, lembraba as colas para entrar en Portugal, e nos facía moitísima ilusión, bueno, tomamos un bon galón, un pastelito en Valença, do Miño, que un placer a fortaleza, e comezas a camiñar. E o que máis, bueno, a entrada en Tui, porque Tui ten un casco histórico, é bellísimo, o sea, que é unha zona fantástica. E sobre todo que son as entradas en esas vilas, Caldas de Reis,
en Padrón destacaría porque por primeira vez, aínda moitos anos, non coñecía o famoso Pedrón. E o coñecín cando fixen o Camiño de Santiago, porque se entra moitas veces en igrexas que normalmente a veces están cerradas, que eu aproveitaría para facer un chamamento a importancia que ten que as igrexas que son tan curiosas ao longo do estén abertas, porque normalmente encontras moitas pechadas. Todo é fascinante. Eu animo a que calquer camiño vale. Todos son interesantísimos. Non só animas, é un exemplo, desde logo. Cecilia, temos moi boas noticias, de verdade que é unha alegría. Bueno, hoxe é o día que podemos quitar un poquinho a máscara, non? Sí. Nos exteriores, continuo, con cuidado, con sentido común, por suposto. O camiño xa se move. Os que somos de Compostela, estivemos perimetrados e tivemos a Porta Santa para nós. Agora vemos colas. Hai xa cola diante da Porta Santa. Teño aquí uns datos de chegada de peregrinos que leo rapidamente. Xaneiro 60, febreiro 14, marzo 194, nun ano santo. Creo que ainda precisamos distancia para ver o que nos pasou, porque isto é terrible, non? Abril, 1000, maio, 4.298, xuño, ata o día 20, xa ían 8.700. Temos 30 albergues abertos. A partir de xullo, haberá xa 70. Estánse poñendo música xa do Xacobeo que comeza. Bueno, contanos desas alegrías. Pois é unha alegría, non? Despois de todos estes meses de tanta tristeza, onde o que estivemos traballando era como destraballar, non? Cancelar todos aqueles soños e programación que tiñamos, intentar repartirlos, pospor os proxectos. De repente ver como cambiou completamente a historia, como Santiago, que parecía unha cidade sen alma, bueno, agora está chea de peregrinos e de turistas. Esta mesma mañá, antes de que abriran as portas do Centro Internacional de Acollida aos Peregrins, había unha cola increíble de xente contenta de finalizar o camiño esperando recibir a súa Compostela. Ver as colas na catedral completamente restaurada. Bueno, pois é voltar o que tiñamos e darnos conta de o que nos faltaba, non? Da necesidade que tiñamos e da maravilla de cidade e a maravilla de comunidade na que vivimos. Sí. Martí, tes un tour operador, unha empresa, non, especializada no Camiño de Santiago. Supoño que corroboras que as cousas vanse movendo, por fin. Como ves ti esa evolución? Totalmente. A ver, teño que dicir que despois de 15 meses, non, de limitacións, de estar pechados para o turismo, pois que agora, bueno, pois a xente ten moitas ganas, xa se empeza pois a sentir, non, esa necesidade de movernos, de viaxar, de conocer. E o camiño tratándose dun destino pois que faise ao aire libre, non, camiñando, en bicicleta. Entón, claro, a cabalo tamén, como non, pois é un destino pois que nestes momentos pois ten pois enganche, non? Porque a xente realmente quere moverse da súa casa, quere descubrir novos sitios, os que xa fixeron o camiño, como é o caso de aquí de Covadonga, pois plantexanse outra vez facelo, e sí que é verdade que xa este mes pois xa se nota esa afluencia que decía tamén Cecilia en Santiago, en os camiños, e bueno, pois increchendo, non? Como despois de bullámole, contanos máis, porque vas quedar na conversa. Covadonga, estando aquí, eu quería facer unha pregunta sobre o emprego das mulleres, o traballo. O Xacobeo Peregrinas é un lugar de conversa, de encontro de mulleres que son referentes nos seus eidos, non? E as mulleres pasaron o mal, están pasando mal coa pandemia, con todo o que trouxo en tantas cousas, non? Xa sei que ten que ser breve, pero por onde van as liñas que se están seguindo para a promoción do emprego femenino e os incentivos á contratación de mulleres? Pois fundamentalmente a muller, como ti diste, un colectivo prioritario para a Xunta de Galicia. Entón, neste caso, fundamentalmente apoiamos a contratación para que as empresas ordinarias se animen á contratación de mulleres, en tanto que ten un talento e un valor incuestionable. É necesario incorporar mulleres porque a diversificación das plantillas é a mellor maneira de ser competitivos, por tanto, os incentivos á contratación. Apoiamos tamén a transformación dos contratos temporais en indefinidos, xornada parcial a completa, para mudar ese comportamento do mercado laboral en Galicia. E, por outra banda, seguimos apostando
ao emprendimento, no senso de que as autónomas, sendo un colectivo importantísimo en Galicia, as mulleres autónomas xogan un peso fundamental en Galicia, e por outra banda temos un programa que se chama EMEGA, que tamén é moi coñecido, o programa tamén exclusivamente de emprendimento en femenino, con moi bons resultados, con un investimento cada ano incrementándose ver parte da Xunta, porque é unha realidade. As mulleres en xeral temos todas unhas características de emprendimento naturais, e penso que eses son as apostas. A incorporación na empresa ordinaria e, por outra banda, seguir fomentando e impulsando esas actitudes de emprendimento para emprender de maneira innovadora e sostible. Cecilia, última pregunta para ti desta mesa, porque a Mar xa imos convidala a que quede. Ven por diante un verán que vai ser un pouquiño non moito mellor. Eu xa teño as 2 doses da vacina, non? Xa andamos todas aí, pois, home, continuo, pero é outra situación. Que nos espera? Que nos agarda no Xacobeo inmediatamente? Por exemplo, a exposición Galicia Futura. Que temos por diante así? Que diste hai cousiñas ben chulas. Pois ti decías, pois o 14 de xullo inaugurase Galicia Futura, empezarán tamén os concertos no Monte do Gozo. Este ano non podemos ter aínda o Festival O Son do Camiño, pero inventamos unha nova fórmula, digamos, de concertos soltos que chamase Perseidas, onde participan moitas cantantes tamén. Onte presentábamos un proxecto maravilloso que chamase Impulsa, onde a danza contemporánea e as grandes compañías e os grupos, moitos deles de mulleres galegas xunto con compañías internacionais, en lugares escollidos, tanto no Camiño como en toda Galicia, en lugares moi emblemáticos, farán mostra desta actividade, non? Que non pode faltar en ninguna programación. Por outra banda, continuamos con o Teu Xacobeo, un programa que temos moitísimo cariño, que estaba un poquiño parado por las dificultades, non? Claro. De poder facer cosas no público. E continúan. Estamos arrancando con todos os proxectos que soñábamos e que pouco a pouco adaptamos ás circunstancias. Pois iso que decimos, o de conseguir o Xacobeo que soñamos, e temos 2 anos, que tampouco vai ser todo este verán. Moitas grazas, Cecilia. Grazas, Covadonga. Despedimos esta primeira mesa, Mar queda con nós, e imos ver un vídeo, mentres cambiamos pois as nosas convidadas, un vídeo que nos vai levar o Camiño de Santiago, experiencia contemporánea. Regresamos xa de conversa coas nosas convidadas de hoxe no Xacobeo Peregrinas, na carta edición. Primeiro vou presentar ben, non, a persoa que xa estaba antes connosco, a Mar Rodríguez Meseguer, que é directora xeral de T-Travel, pero non contei, por exemplo, Mar, que o teu é un tour operador especialista no Camiño, pero, por exemplo, en viaxes a pé, en bicicleta, non? Teñen a sede principal en Vilagarcía, teñen outras 2 en Sarria e en Santiago. Entre os cargos de Mar, pois está a ser a presidenta da Asociación de Axencias de Viaxes de Pontevedra, vicepresidenta da Asociación de Turoperadores Receptivos de Galicia ou membro do Consello Consultivo do Clúster de Turismo de Galicia. Mellor presentada, non, Mar?
Perfectamente. Dixételo todo, penso. Seguimos agora presentando a Uxía, que quen ten que presentar a Uxía? Uxía Senlle, non? Unha muller de toda a vida con nós, acompañándonos na banda sonora das nosas vidas, unha das grandes da música en Galicia, leva máis de 35 anos de carreira artística, na que renovou a música tradicional, conectándoa coas culturas atlánticas. Non podíamos estar en mellor camiño para ela, porque Uxía leva moitos anos e foi pioneira creando sinerxias musicais coa lusofonía, non? Estamos no camiño portugués, este camiño que nos une, que nos trae tamén cultura, que debería ser incluso un pouquiño máis común do que é. De Dulce Pontes a Santiago Ouserón, de Antonio Zambullo a Martirio ou Silvia Pérez Cruz, ela ten subido aos escenarios con toda esa xente e moito máis. E hoxe un chisquiño de música tamén nos vas traer, non? Claro, naturalmente, encantada de estar aquí. Grazas, Uxía. E con nós tamén unha asturiana que se pode presentar como Isabel Llano ou como Isa Sagüeis, que é o seu nome nas redes. Pasou da enxeñería informática a gravar vídeos para YouTube sobre maquillaxe ou cociña e de aí a todo o que poidan imaginar en materia de comunicación. Os seus contidos foron a máis, os seguidores disparáronse como a escuma. De contado tivo programas de televisión, colaboracións en medios de comunicación, libros, leva 11 publicados dende cociña ata poesía. As súas redes sociais, o Facebook, o Twitter e, sobre todo agora, o Instagram arrasan e ten moito que contarnos entre as cousas que nos vai contar do camiño tamén, verdade? Eso es. Boas tardes, Isabel. Buenas tardes. Si en algún momento non entendes algo, xa nos dis tamén, eh? Os entiendo muy bien. Que Yo sí no lo que- puedo hablar, pero os entiendo. Pois así. Bueno, pois imos empezar por ti. Muy bien. Porque ano 2009, creo que foi o comezo, non? Sí. Estabas ti tan tranquila nun colexio, dando clases, cómoda e plácidamente. E que pasou? Viches un vídeo e gravaches un ti? ¿Cómo Sí, comezou todo porque isto? de aquella hace, bueno, buenas tardes. Cuando yo empecé en 2009, no era algo habitual No. como es ahora, que hay tantísima gente que hace vídeos en internet, Instagram, todo esto. Y yo era, pues eso, como decías, era profesora de informática en un instituto y un día vi en internet un vídeo de una chica americana de aquella, porque allí ya se hacía un poquito más, que se estaba maquillando y dije yo, qué cosa más divertida, digo, contar así, pues lo mismo que tú cuentas a tus amigas, que dices, mira qué truco que te voy a contar que te va a funcionar, digo, contárselo a todo el mundo y que le puedo ayudar a todo el mundo, pero yo era muy vergonzosa, así que, bueno, y soy todavía, me grabé allí con mucha vergüenza, yo os quería contar una cosa y tal, y grabé aquel primer vídeo sin ninguna pretensión, porque vamos, yo continué durante un tiempo con mi profesión y al poquito pues empezó la gente a fijarse en mí, empezaron a proponerme hacer cosas y dije, yo me quiero dedicar a esto, cuando lo ves tan claro. Creo que un dos primeiros vídeos virais foi facendo un moño cun calcetín. Eso es, ese fue el primer vídeo que subí a internet, pues eso que te digo, ¿no? Como para decirle a una amiga, mira, te voy a contar yo un truco para que si tienes una boda un día que tengas que hacerte algo tal, y era pues nada, coger 2 calcetines, cortarlos, enrollarlos sobre sí mismos, hacía como una especie de donus, te hacías una coleta, lo metías por el medio, tapabas así con el pelo y te quedaba un moño muy aparente. Y nada, y publiqué aquel vídeo que debe tener a día de hoy, no sé si son 6 o 7 millones de reproducciones. Sí, sigue por aí, buscarémoslo. Por ahí sigue, por ahí sí. Buscarémolo. Bueno, falando dos inicios, Uxía, cando ti comezaches, estabas en Compostela, eu non o sabía, estudando filoloxía románica. Pois sí, así foi. Estaba estudando esta carreira que ademais ten moito que ver coa música, porque o amor ás palabras tamén, non a palabra. Mas a música estaba aí empurrando firmemente e entón foi unha loita familiar tamén, porque claro, os meus pais querían unha carreira e un traballo seguro e eu lanceime a música a desesperada e porque ademais era un impulso casi primitivo, diría, non? Entón iniciei ese meu camiño porque me presentei a un certame musical en Carballo, levei a miña guitarriña e ali fun chea de vergoña tamén, porque como Isabel era tímida, pero a música ten ese poder enorme, non? Para a comunicación, para romper ese tipo de medos e de barreiras. E aí comezou a música e ata hoxe en día que vivo da música exclusivamente, non? Entón é o mellor oficio do mundo, o máis fermoso. Eu teño visto xente na música, pero ten moito que ver cos vídeos tamén, non? Que é absolutamente tímida e cando
cando se pon a facer o que quere facer, transfórmase, non? E logo regresa onde estaba antes, eh? Sí. Unha cousa aí un pouco extraña, non? Sí, porque te refuxias un pouco, non? E a música ten iso, non? É máxica, tú subes a un escenario e perdes eso, a timidez, non? De todos os xeitos, eu creo que en todas as artes, non? Hai moitos xeitos de expresarse e un deles tamén pode ser a través incluso da introspección e Sí. da timidez, non? Mar sí que estudou turismo, non? E traballa do que estudou. Efectivamente, sí. Entón, un día, no 2001, creo que foi, destes vos de conta de que había un nicho de mercado aí sen cubrir. Como foi iso? Sí, efectivamente. A ver, eu xa tivera traballado desde que rematei a carreira, non? Pois en diferentes segmentos do turismo, non? Oficinas de turismo, hotéis, bueno, pois tiña moitas inquedanzas, non? Axencia de viaxes. Entón, no 2001, que foi cando montamos como turoperador, non? Pois éramos mayoristas desde os inicios, pois veíamos que unha parcela, non, do camiño estaba sen servizo, non? Que era pois a xente que quería facer o camiño de Santiago aloxándose en hotéis, en casas rurais, etcétera, que lle levaran a maleta e que o fixeran, por exemplo, o camiño de Santiago faise en grupo, con amigos, en familia, pero sí que é verdade que hai moita xente que o fai de un en un, non? Entón, pois, existían xa daquela xencias de viaxes que traballaban no camiño, pero non o facía para unha persoa, para dúas, para tres, porque claro, termos de rentabilidade, non? Claro. Entón, bueno, pois un pouco de maneira así, un pouco de locura, non? Porque ao final toda empresaria penso que ten que ter un pouco de locura, pois dixen, veña, pois para se existe ese público, non? Ese cliente que poda topar, pois bueno, buscar. Entón, bueno, pois así foi. Comenzamos facendo camiño para unha, dúas, tres persoas ata hoxe. Pois agora que falamos de comezar, imos falar de permanecer, que iso é máis difícil, non? Porque dende 2009 ata hoxe non é doado, o sea, seguir nas redes, seguir sendo punteira, que a xente, que te adaptes, porque tamén mudaron, non? De YouTube, pois a Instagram agora, os teus contidos cambiaron moitísimo, falaches a xente de cousas persoais, non? E agradeceron, non? Como foi ese... Porque ao final é traballo, non? Sí, yo cuando empecé, en absoluto yo pensaba que fuera a ser un trabajo, era un hobby. De hecho, yo lo compaginaba con ir a dar clases al instituto, que llegaba todos los días a clase diciendo que no me reconozcan, por favor, porque muero de vergüenza como me diga un alumno, te he visto en internet. Pero poco a poco, cuando llevaba 4 o 5 meses, fue cuando me ofrecieron hacer un programa en Antena 3 y en ese momento, como decía Usía, no tienes otro camino. Dices, yo me quiero dedicar a esto y continué haciendo eso. Y sí, al principio pues eran vídeos en YouTube, lo que hacíamos sobre todo. Yo empecé con maquillaje, luego cocina, pero como tú decías, yo me di cuenta que a mí lo que me apasionaba era comunicar, era contar cosas de cualquier forma, en vídeo, escribiendo, como fuera, ¿no? Eso es lo que me gustaba, transmitir cosas. Entonces hubo un momento que dije, voy a sentarme a hablar de lo que quiera. Y de hecho empecé a hacer, bueno, de lo que quiera, de lo que yo crea que me apetece compartir, ¿no? Empecé a hacer vídeos sobre cualquier cosa. Yo estaba tomando un café con una amiga y me decía, grábate esta reflexión en un vídeo, que yo creo que les va a gustar. Y entonces yo me sentaba delante de la cámara con un café y empecé a llamar a sus vídeos, tómate un café conmigo, y decía, preparaos el café, venga, acabamos de hablar de no sé qué. Y me sentaba y me ponía a hablar de lo que fuera. Entonces así fui variando mis contenidos. Luego es verdad que han ido apareciendo muchas redes sociales diferentes. Instagram a mí me gusta mucho porque es como muy fresca, Sí. te permite los directos. Bueno, luego ya los han ido permitiendo otras redes porque al final se están pareciendo todas. Sí, sí. Pero bueno, Instagram te permite pues eso, los directos, el contacto mucho más con tus seguidores y a mí eso me gusta mucho. Pero luego también es verdad que han ido apareciendo otras como TikTok, por ejemplo, en la pandemia, que todo el mundo se lanza a bailar ahí, bailes que yo, por ejemplo, ahí pues me he mantenido, ¿no? Uno va cogiendo un poquito lo que quiere. Medios que te permitan comunicar de distinta forma, pues escribo una columna en un periódico porque me gusta mucho escribir, o sigo grabando mis vídeos, pero bueno, pues ya ponerme a bailar, pues por ejemplo, pues no me apetece, ¿no? No lo disfrutaría. Y yo quiero seguir haciendo cosas que disfrute porque realmente yo creo también que eso es lo que transmito, que transmito que disfruto lo que estoy haciendo y por eso a la gente también le gusta escucharme, me parece. Na música é parecido, non, Uxía? Como se mantén unha? Traballo. Traballando moitísimo e con moita vontade de experimentar cousas novas. Eu creo que iso é fundamental para crear
hai que renovarse, hai que querer aprender, viaxar tamén axuda moito, non? Porque coñeces outras culturas, podes facer mestizaxe, fusión, e aí, para min, iso é un camiño clarísimo, non? De evolución. Entón, gústame moito iso. E logo, ademais de cantar e subir os escenarios, gústame moito producir outros artistas ou espectáculos, pois, como Cantos na Maré, ou as Malvela, coas que traballei desde o inicio, ou María Fumasa, en fin, moitos proxectos que son froito un pouco da miña capacidade de traballo, pero sobre todo porque quero mellorar o meu entorno, non? O lugar onde nacín, e iso me fai, bueno, estar sempre viva. E se non hai traballo, un día comentaba con María, hai que inventalo, non? De repente, pois, creas un proxecto que fai que esteas completamente viva, non? E proxectos con outros artistas tamén, que eu creo que a creación colectiva é algo que tamén é moi estimulante, non? Así que por aí van os tiros, non? Pero para permanecer, eu creo que hai que estar sempre, non desmayar, nen desanimarse, porque isto é unha carreira de fondo. Eu tampouco pretendo chegar a ningures. Quero ser eu, facer o que fago dignamente e xa está. E sendo natural, como ben dicía Isabel, chegas a todas partes, non? Logo hai ideas románticas das profesións, non? Pois a veces os actores, cando teñen ocasión de falarlle por un micro, dinlle a xente, non, que estudiamos moitísimo e que nos levantamos ás 5 da mañán e que, claro, non? Pois supoño que en todo hai, pois eso, traballo, esforzo, esa parte romántica, bueno. Uy, perdón. El trabajo artístico yo creo que se ve un poquito así desde fuera, ¿no? Parece que estamos disfrutando y que como solo estás en esos momentitos en los que te ven, ¿no? Pues es como que poco se hace y qué fácil, ¿no? Qué bonito es lo que parece, pero es un trabajo de mucho trabajo, muy duro y muy exigente psicológicamente. Es difícil desconectar. Quien tiene una mente así creativa normalmente está siempre, todo, cualquier cosa de cualquier sitio te puede surgir una idea. Entonces es muy difícil parar, porque un trabajo, bueno, yo también he tenido otros trabajos, pues por ejemplo cuando era profesora o trabajé en un centro comercial muchos años, pues al final tú salías del trabajo y ya está, y era tu vida aparte, pero por lo menos en mi caso mi profesión está totalmente entremezclada con mi vida personal y no desconectas nunca, y eso es difícil de gestionar. Muchas veces es bastante exigente, y luego aparte, bueno, pues todo el trabajo que hay detrás de un vídeo, una tontería que tú puedes ver, ¿no? Que dices, qué cosa más rápida. Bueno, es verdad que yo tengo facilidad para grabar y a veces me siento y pum, lo hago en un momento, pero otras veces tiene muchísimo trabajo detrás. Pero eso no se ve. Claro. Imos ao camiño e as viaxes, non? O camiño portugués no que estamos é un camiño moi visitado pola xente. Sí, o segundo camiño, despois do camiño francés, máis percorrido, e de feito, bueno, pois agora ten tamén xa recoñecido como camiño oficial o camiño portugués pola costa. E, bueno, comentaba antes que podese facer camiñando en bici, pero tamén se pode facer en barco. Barco. O sea que, sí, claro, porque de Pero feito... dancha a Compostela tamén? Sí. Bueno, se o faz en vela e faz 200 millas náuticas, pois aí sí. O que, bueno, despois aparte, hai outra parte que é un poquinho máis lúdica, non? Que sería collendo un barco e chegando hasta a vila de aquí do lado, hasta Pontecesures, o Padrón mismo, bueno, pois que foi como chegaron os restos do apóstolo, non? Claro. Para chegar a Santiago. Entón, bueno, pois sí, o camiño portugués, que onde nos atopamos agora mesmo, é un camiño que sin dúbida ten moitísima relevancia, e que cada día pois coñece máis xente, bueno, pois ven desde Portugal, ten o atractivo de pois descubrir dous países, moi vencellados, non? Pero que sí que é verdade que son, bueno, pois temos moitas, compartimos moitas cousas, pero tamén temos moitas diferencias, non? Entón, bueno, pois esa posición. Teño escoitado, Mar, que é un camiño bo para iniciarse, ou seja, que non é tan duro como outros, non sei se é certo. Sí, depende como compares. Claro, o camiño
camiño ten moitas etapas, non? Entón, claro, depende de onde se faga, depende do tramo que se faga. Entón, bueno, sí que é verdade que si pensamos en facelo, por exemplo, estou rememorando, non? Quizás mirando así un pouco para arriba, porque o fixen o camiño francés, non? Fixeno desde Porto ata Tui camiñando, e dende Tui a Santiago en bicicleta, non? O portugués. Sí, o camiño portugués. Bueno, pois podo decir que bueno, eu non son unha ciclista experimentada, entón, bueno, pues, para mí fácil non foi, pero sí que é verdade que camiñando, pois desde Tui, por exemplo, pois podese facer dun xeito pois tranquilo, non? O Cebreiro, por exemplo, se facemos o francés, pois xa ten unhas costas pois, decentes, non? Entón, claro, si facemos a comparativa, é un camiño moi bonito, é un camiño que discorre por moitas aldeas, moitas villas, e, bueno, pois a xente o que quere é vivir, non? Vivir coa xente que vive, que reside nesas villas do camiño, bueno, penso que comparto todas as ideas de que o sentido, a parte experiencial que ofrece o camiño, penso que se pode asimilar bastante a toda esta conversa que temos agora, non? Da música, etcétera. Isabel fixo o camiño. Ademais, gústame como contas, non? Fixéchelo nun momento da túa vida que precisabas, pois, estar soa ou pensar, pero despois compartíchelo e esos vídeos fixéronse virais. Contanos do teu camiño. Sí, yo, bueno, pues el conocimiento que yo tenía del Camino de Santiago sabía que era pues ir caminando hasta Santiago, pero no sabía lo que era como vivencia personal, ¿no? Y bueno, me había separado hacía unos meses y la verdad que estaba en un momento de mi vida pues un poquito que se te derrumba todo y no sabes por dónde ir. Y me llegaron las vacaciones, digo, ¿y yo dónde me voy? ¿Con quién me voy en vacaciones? Y llamé a una amiga y me dijo, pues yo me voy yo sola a hacer el Camino de Santiago, si te quieres venir conmigo. Y vamos, yo no tenía ni idea, pero ella que se lo había estudiado, llevaba yendo a trabajar caminando no sé cuánto tiempo para entrenar. Y me pasó la lista de todo lo que me tenía que ir a comprar, me fui para allá, me lo compré todo, me lo metí en la mochila y al día siguiente me fui con ella. Sin practicar. Sin practicar, con zapatillas nuevas, o sea, lo hice todo fatal. Digo que fui la peor peregrina de la historia, pero lo que yo viví allí fue fantástico. Fuimos las dos solas, desde Astorga hasta Santiago. Y fue una experiencia. Entonces yo cuando marché en ese momento grabé un vídeo diciendo pues a mis seguidores que me iba a hacer el Camino de Santiago y bueno pues que iba a desconectar durante un tiempo porque lo necesitaba, pero cuando llegué allí llevaba como yo creo 2 días en el camino. Digo, yo esto lo tengo que contar, porque precisamente yo hago esto por eso, ¿no? Por compartir las cosas que yo creo que hay que compartir. Digo, yo esto lo tengo que contar porque lo que estoy viviendo aquí... Entonces empecé a publicar fotos del camino, historias, iba escribiendo que fui viviendo allí, y luego ya cuando volví, claro, el interés fue máximo, todo el mundo preguntándome, Isa, ¿cómo hay que hacerlo? Cuéntanos, explícanos. Y entonces ya pues grabé 3 vídeos, uno sobre lo que son los albergues y las etapas, otro sobre todo lo que hay que llevar en la mochila, que yo voy diciendo en el vídeo, esto hay que hacerlo así, yo no lo hice así, pero esto hay que hacerlo así, y esto así, y esto así, y esto así, ¿no? Y luego un tercero que es muy bonito, que es sobre la experiencia personal, con un vídeo final cuando entramos en Santiago llorando, bueno, fue una experiencia fantástica. Yo digo que lo que se vive en el Camino de Santiago, yo recomiendo a todo el mundo, decías antes, hacerlo. No sé si solo, pero con una sola persona, porque es diferente. Si lo haces en grupo, vas de excursión. Lo vas a pasar muy bien, vas a conocer a mucha gente, lo que sea, pero si lo haces solo con una persona, vives esas cosas tan especiales que yo viví, que es encontrarte contigo, pensar mucho, obtener hasta soluciones, ¿no? Porque cuando uno en la vida se para a pensar tanto tiempo y luego te relacionas con todo el mundo, cosas que no haces en tu vida normal. Yo ponía como ejemplo, digo, tú entras a desayunar a un sitio y si no hay mesa, cualquiera te dice, siéntate aquí conmigo y compartes el desayuno y no sé qué. Digo, tú haces eso en tu vida normal, vas a una cafetería y te dice un paisano, siéntate aquí conmigo y marchados, vamos corriendo, ¿no? Y allí es todo tan natural, hablas con todo el mundo, con personas de distintas edades, de distintas nacionalidades. Me parece muy especial lo que se vive en el Camino de Santiago.
Uxía, non che vou preguntar polo camiño, pero sí pola lusofonía, non? Polo Porque camiño tamén podes, porque eu nacín naciches en na- Mos, por ali pasa o camiño portugués, e non o fixen, si os meus pais que fixeron 2 veces o camiño francés, desde Roncesvalles, ou seja, un mes camiñando, e eu teño na mente facelo, porque durante o confinamento entrenei moito e agora creo que me sentiría capaz. Pero é certo que ademais o camiño portugués, polo que vexo transitar tantísimos peregrinos, para min é especial, porque Portugal é a miña segunda casa, fixen ese camiño á inversa moitísimas veces, seguir máis lonxe, pois mañá mesmo marcho a Lisboa, teño ali unha grabación para Ponte nas Ondas, este proxecto cultural educativo, e eu sinto que a nosa lingua é a que nos abre en fin, as portas do mundo, e tamén as portas de Portugal, de Mozambique, de Angola, de Cabo Verde, e creo que é algo que aínda non todo o mundo descubriu, non? Penso que ese camiño aínda está por construir e por descubrir, non? O que nos leve de aquí a Portugal e viceversa, non? Unha cousa que che teño que agradecer e que aproveito para facelo é toda a música que me descubriches ao longo da miña vida, porque Uxía é unha muller que trouxo moitos artistas de fala portuguesa, pero xente tan diversa, non, facían cousas pois modernas, tradicionais. Eu abraiaba con todas as persoas que ti traías moitas veces a Mar de Mares ou outros lugares, non? E creo que foches a pioneira e que che debemos moito nese camiño de descubrimento. Bueno, é simplemente pura paixón, non? É unha teima, ademais, de moitos anos, e gústame moitísimo descubrir, porque eu creo que os artistas consagrados xa os coñece todo o mundo, non? O que é interesante é que nun festival a xente vaya e diga, mira, escoitei por primeira vez pois a voz de Luís Caracol ou a voz de que sei, de Antonio Zambuxo de Portugal, dous artistas consagrados, pero que cando comenzaron aquí non os coñecía ninguén. E iso é moi bonito, non? Sentir que contribúes, non, a mostrar o que pasa en Portugal. E además, sendo veciños, é que temos que encontrarnos forzosamente, non? Así que o camiño sempre propiciou, e o camiño desde sempre foi un encontro de culturas. E iso debe seguir sendo, non? E descubrir tamén que a través da nosa cultura podemos descubrir o mundo e que non temos que ter complexos, que ser galego é estar no epicentro pois do camiño e no epicentro do mundo, así que eu vou pola vida coa cabeza moi alta, sendo de aquí e sabéndome parte de todo ese mundo lusófono e descubrindo pois xente maravillosa, claro. Mar, que é o máis raro que che teña impedido? Porque alguén haberá que quere facer algo raro, eu que sei. Bueno, raro como raro, a ver, eu penso que precisamente o que ten o camiño é todo a posibilidade que ten cada un de facelo no seu propio sentido, non? Pero sí que podo destacar, quizáis, pois bueno, pois un matrimonio que viñeron facer as súas bodas de prata, creo recordar, trouxeron desde Filipinas. Trouxeron os seus invitados, obviamente non eran, non recordo, cerca de 20 persoas ou 30, máis ou menos, fixeron o camiño de Santiago cos seus invitados, cos seus convidados. Bueno, está pasando o tren, non sei se os coita xente, pero que na casa de Rosalía pois está a carón do tren, entón interrompoche un pouquiño para que se escoite ben, non? Vale, pois un pouco eso, non? Iso que eran pois casi 30 persoas en total e que viñan facendo o camiño e cando chegaron a Santiago pois renovaron os seus votos e bueno, pois pedíronos as flores claro, todo o que non solamente a ceremonia, sino tamén pois o xantar, todo. Entón, claro, nós non somos unha empresa de bodas. Pois sí, foi un pouco así, bueno, bonito tamén, foi diferente, como non, pero pois outro proxecto máis do camiño. Eu estou con Isabel en que o camiño 1 a 2 persoas, non?
Más sí, para vivirlo de esa forma que yo lo viví y que no sea diferente a ir de excursión, aunque bueno, es verdad que en el camino siempre, aunque vayas con mucha gente, hay una alegría y hay un compartir que no lo encuentras en otro sitio. Yo creo que es algo que debería hacer todo el mundo. Sí, sí. Solo que si lo haces en ese momento en el que necesitas reencontrarte y con poca gente, yo sola. Es verdad que cuando lo viví digo, aquí podrías venir sola perfectamente porque no estás sola nunca. De hecho, una prima mía que me lleva hablando toda la vida del Camino de Santiago porque lo ha hecho infinidad de veces, pequeños tramos, siempre me decía, antes de irme, me decía, aunque vayas con tu amiga va a haber momentos que os vais a dejar solas. Y yo pensaba para mí sola, ¿por qué? Podía estar con mi amiga. Pues ocurrió. Pues sí. Salíamos a caminar y decíamos, oye María, que por cierto fui con María Villalón, que es... Sí. Le dije, María, déjame un ratito, o ella me decía a mí, se ponía la música y íbamos 1 kilómetro una delante de la otra y luego ya nos encontrábamos otra vez. Sí, sí. Mm. Logo están os músicos que viaxan de outro xeito, non? Que viaxan compartindo. Sí, sempre, non? Aínda que ás veces non teñas moito tempo para coñecer como quixeras o lugar onde vas, non? Aínda que eu, como me considero unha alma viaxeira, ás veces, se podemos, pois vamos un día antes para poder estar ali, respirar un pouco a cidade, falar coa xente, que outra xeito de viaxar. E somos uns privilexiados porque, claro, non viaxas só digamos, polos lugares máis turísticos, senón que a través da xente que organiza tal festival, pois te levan a lugares, bueno, moi auténticos e acabas compartindo moito ca xente de ali, non? E eu agora quería lembrarme da maneira de viaxar e para non esquecerme do tema do camiño, porque agora vin alguén ligado a Discamino, que é un proxecto precioso de xente con discapacidade que tamén viaxa de outra maneira pola vida Claro. e polo Camiño de Santiago e que ten un valor enorme. Desde aquí mandarlle un bico a Pitillas e a todo o seu equipo de Discamino porque chegan a Santiago en cadeira de rodas, en fin, en cousas adaptadas, e como o meu sobriño é afillado Rui, está en cadeira de rodas e tamén fixo algunha vez un tramos do camiño. Fixo Rui. Sí, pois, e ele é o protagonista de María Fumasa, este proxecto infantil, pois quería lembrarme agora diso. Pero viaxar é, para min, das cousas máis importantes na miña vida, e viaxar coa cabeza e a alma abertas ao que sexa e aprendendo, non? Claro que Nunca pensando que o teu lugar é o mellor do mundo e que o demais non sirve de moito. Hai que viaxar coa mente aberta. Bueno, temos unha cuarta muller con nós, pásanos sempre no Xacobeo Peregrinas que hai outra muller máis que está lonxe, pero é galega e ten cousas que contar. Desta volta, a muller que imos coñecer é neurocientífica, profesora e xefa de laboratorio do Instituto de Investigación do Hospital Metodista no Centro Médico de Texas, en Houston, e tamén profesora na Facultade de Medicina de Weill Cornell, en Nova York, e antes en Georgetown, e ademais traballou como investigadora nos Institutos Nacionais de Saúde de Maryland e na Universidade Pierre et Marie Curie de París, en Francia, e a doutora Sonia Villapol. Boas, son Sonia Villapol, son de Bretoña, da Terra Chá, de Lugo, e vivo aquí en Houston, no estado de Texas, en Estados Unidos. Levo vivindo nos Estados Unidos case 11 anos, e ben, son científica, son neurocientífica, traballo no hospital Houston Methodist, no Texas Medical Center, que é o centro maior de investigación biomédica do mundo, aquí en Houston. E ben, son profesor tamén na Universidade de Weill Cornell, polo tanto teño estudiantes e teño laboratorio e facemos investigación relacionada cos danos cerebrais, pero tamén investigamos moito a COVID, moitos factores que afectan esta enfermidade. Despois do ano de pandemia que tivemos no 2020, que ainda seguimos a sofrer, pois ben, o Camiño de Santiago é como ver a luz, non? É como volver á normalidade, que se abra outra vez todo e que o Xacobeo volva a ter as portas abertas. É unha boa sinal e esperemos que todo vaya no seu bon cauce. Estou moi agradecida de formar parte deste programa de Xacobeos Peregrinas e espero animar a todo o mundo que faga o camiño porque é unha experiencia persoal moi importante, penso. Eu non o fixen nunca, quizás polo motivo de que como vivín en Santiago
ao redor 7 anos, máis ou menos, pois sempre había tempo a facelo, non? Nunca era o momento axeitado de facelo, por iso foi pasando o tempo. Pero lembrome que era moi emocionante ver os peregrinos, non? Chegar á Praza do Obradoiro, eu tiña que atravesar esta praza cada día para ir ao meu laboratorio na Facultade de Medicina, e ver a xente chegar ao Obradoiro e arrodillarse e bicar o chan era moi emocionante, non? Era como ver unha película en tempo real cada día, non? E por iso todo o mundo coñece Santiago de Compostela e España, incluso Galicia, non polo Camiño de Santiago, non? Entonces é unha referencia cultural, é unha referencia de nosa como pobo, como cultura, como tradición, aparte de ser unha experiencia moi fermosa, non? A nivel de encontrarse con mesmo e reflexionar sobre puntos de inflexión que hai na vida, non? Ou calquera outra motivación é moi válida, non? Así que animo a todo o mundo a facelo. Nada máis, agardo poucas semanas ou meses volver a visitar Santiago de Compostela e volver a estar na Praza do Obradoiro para min é impresionante, traeme recordos imborrables, non? E polo tanto, agardo vervos por alá, algúns de vos. Saúdos apertas, te lo guiño. Sonia Villapol, la quería deixarnos esa mensaxe gravada. Eu coñezo polas redes, que é ese punto de unión que temos, non? E de achegamento á xente que está lonxe. Fíxate, pensaba antes, Isabel, que importante é, aparte de todos os programas especializados que se fan de turismo dirixidos, non, a captar peregrinos, pois que alguén pois como a ti, que non sabes de que te vai falar, un día solte un vídeo sobre o Camiño de Santiago, non? O de cando pois é alguén que chega a outros públicos, non? Sí, además yo, bueno, los grabé por las personas que me seguían, que me habían estado siguiendo con fotos y todo lo que compartía, me pedían todos esos detalles y por eso grabé esos vídeos, pero lo que yo no me iba a imaginar es a la cantidad de gente que llegó después, porque tú pones en Google Camino de Santiago y te salen mis vídeos, ¿no? Y a la cantidad de gente que llegó después, que me escriben un montón de gente de fuera de España diciéndome, Isa, mira, me lo estaba pensando, pero fue ver tus vídeos y yo tengo que ir a hacerlo, porque es verdad que también, pues como yo estaba en ese momento, lo cuento, sobre todo la parte de experiencia personal, bueno, como lo que fue, como una vivencia increíble, y yo creo que si estás pensándotelo y los ves, te animas a hacerlo, de verdad. Y muchísimas personas me han escrito, muchísimas, diciéndome que se habían animado a hacer el camino, claro, por mis vídeos. Luego además también con esa faceta que tengo por mi anterior profesión de profesora, pues soy bastante didáctica explicando las cosas, y cuando estás un poco perdido, lo quieres hacer y encuentras información por todos los lados y no sabes y tal, de repente pues que alguien de forma así como muy llana, ¿no? Te diga, mira, haz esto, coge esto, no sé qué, claro, pues es como que te anima, ¿no? Ahora ya lo tengo claro, pues venga, voy para allá. Eu onte pola noite vin dous andando por Santiago moi perxudicados que casi non podían andar, hai xente que chega fatal, non? Vos avisades, supoño. Sí, claro. Por exemplo, un dos consellos que sempre damos é que non se pode estrear o calzado. Que fixo ela. Claro, ni una ampolla tuve. Pero porque yo, la primera vez que paramos, un chico que estaba ahí sentado, un señor, nos dijo, tenéis que descalzaros, cada vez que paréis, descalzaros. Claro. Y entonces eso lo llevamos a rajatabla, cada vez que parábamos... Mira xente tamén, sí, ¿no? Sí, por eso te digo que es un apoyo y un compartir todo, desde el bocadillo hasta un consejo, ¿no? Sí. Y nos dijo, descalzaros, mocinas, que si no tal, y allí nos quitamos los playeros, los calcetines, para que los pies respiren, y luego pues llevábamos pues todo, las cremas, los polvos de talco en los pies, todo, siempre, o sea, lo hicimos todo a rajatabla. Claro, y genial. Uxía, vouche pedir que se queres vayas situándote aí, como che vai levar o teu tempo, nos seguimos falando para que nos cantes algo, pareceche? Claro. Eu creo que non podía ser de outra maneira. non podemos rematar esta conversa, así que nada, xa me preparo e logo non rematamos, despois volves e seguimos falando. Sí? Vale. Nada. Bueno, pues nada, hasta agora. Antes que vos preguntaba, ¿no? Que che decía, bueno, que foi o máis raro que viches e tal. Eu vivo en Santiago, son de Santiago, e traballo na Televisión de Galicia, que está no Camiño de Santiago, non?
Un día, indo para traballar, como pode ir calquera que vas medio atontada pola mañá, que vas co piloto automático, non? Baixou unha persoa do Monte do Gozo, que é unha estrada alta, baixa a principal, non? Por onde eu subía, baixou unha persoa cuns patins e unhas bandeiras que levaba postas e que iba sin freos, non? O sea, baixou pola costa e entón cruzouse mediante, eu torcín o coche, o de enfrente torceu, quedou ali no medio, o señor asustouse moitísimo, nos baixamos do coche a ver como estaba, e cando chego á tele, vexo a noticia polo mediodía que di un hombre chega a Santiago facendo o camiño en patins, non? E eu dicindo, pois chegou de milagro. Chegou de milagro porque lle faltou isto para non chegar. Aí tamén xente un pouco a veces arriscada, non? Sí, a ver, non é o habitual, afortunadamente, Sí, nos sí. patins, porque ademais vemos que é verdade que nas cidades pois empezan a supoñer un certo Sí. problema, non? Pero sí, xa hubo algún caso máis de xente que fixo o camiño de Santiago en diferentes modalidades de patín, patinete, claro, ou vamos, sí. De cousa. Bueno. Temos a Uxía preparada, non, Uxía? Que nos vas tocar? Pois vou, aproveitando que estamos na casa de Rosalía, vou cantar un poema que Curros escribiu para Rosalía, fermosísimo, que di: hai dos que levan na frente unha estrela, hai dos que levan no bico un cantar. Eu permitime a licencia de pasar ao feminino, hai das que levan no bico un cantar. E dedico ás miñas compañeiras na conversa, que sodes mulleres emprendedoras, para que se nos visibilice, para entender tamén que vivir cunha paixón como viviu Rosalía e bueno, pois é sempre ás veces complicado, pero sempre se sae adiante. Entón, vai para que cantedes tamén comigo. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai das que levan no bico un cantar. Do mar pola orela mireina pasar, na frente unha estrela no bico un cantar, e vina tan soia na noite sen fin, que ainda recei pola probe da tola, eu que non teño quen rece por min. A musa dos povos que vin pasar eu, como esta dos lobos, como esta morreu. Os osos son dela que va a desgardar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai das que levan no bico un cantar. Do mar pola orela mireina pasar, na frente unha estrela no bico un cantar, e vina tan soia na noite sen fin, que ainda recei pola probe da tola, eu que non teño quen rece por min. A musa dos povos que vin pasar eu, como esta dos lobos, como esta morreu. Os osos son dela que va a desgardar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai das que levan no bico un cantar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai das que levan no bico un cantar. Ahora hai que cantar. Hai dos que levan na frente unha estrela, hai dos que levan na frente unha estrela, hai das que levan no bico un cantar. Que bonito, Uxía. Moitas grazas. Eu a mí un efecto secundario da pandemia que fíxome unha chorona.
pero de verdade que me emociono pois por todo, non? Moito máis que antes. Bueno, eu, mentre Uxía volve, quería facer unha última rolda falando de proxectos do que temos por diante. Mira, decía Uxía, o importante que é visibilizar a referencia ás mulleres que tanto nos faltaron históricamente, non porque non fixeran cousas, porque tamén ou asinaban outras ou non nos contaban, ou ás veces non podían non nin estudar. Pero contádeme que ides facer, que tedes por diante. Por exemplo, Mar, sei que vos non pechastes nunca durante a pandemia, pero a ver, foron tempos durísimos, complicadísimos, non? Temos un Xacobeo que debía ser no turismo o non vai máis, que eu que son de Santiago sei como está Compostela e como estaba un ano normal que escapábamos, o sea, tiñamos que marchar os dalí en agosto. Entón, que tedes por diante? Que plans hai? Pois o que temos por diante inicialmente é, bueno, pois temos moitísima ilusión, moitísimas gañas de volver a transmitir o camiño de antes, a que volva a xente a Santiago, e sobre todo, bueno, pois penso que é moi importante a diversificación, non? Agora máis que nunca, pois a xente quere facer diferentes camiños, temos bueno, pois en Galicia afortunadamente pasan todos, entón, bueno, pois aquí temos moitos camiños para facelos de diferente maneira, para facelos camiñando cada un no seu, nas súas posibilidades. Hai xente que quere camiñar 10 kilómetros, aínda que as etapas habitualmente fanse camiñando sobre uns 20 kilómetros, non? Pois hai xente pois, que quere facer pois, cada 10, cada 15, e nos facemos todo, non? Entón, de aquí en adiante o que temos pensado facer é iso precisamente, adaptarnos si cabe todavía máis para as diferentes persoas, porque cada persoa é un mundo, cada camiño é un mundo tamén, e nós o que queremos é ofrecerlle a cada un o seu, e que realmente o camiño sexa pois como está sendo unha viaxe inolvidable, unha viaxe na que todo o mundo que o experimenta, todo o mundo queda encantado, repite, todos son prescriptores, fanche a competencia, porque é verdade que cada viaxeiro, cada persoa que fai o camiño ten ganas de voltar, de ver outro, de volver facelo, Sí, porque, de compartilo. Efectivamente, Sí, moita sí. xente pois ocúrreselle facer o camiño nun momento para tomar decisións na súa vida, nun momento no que se atopa perdido, nun momento do que quere compartilo con alguén, o sea, hai tantas e tantos motivos polos que facer o camiño, tantas maneiras de facelo, que o máis importante é que nos saibamos adaptar e que lle demos a cada un o que quere, porque o camiño está aquí para todos. Cando eu comecei, bueno, como te decía, nos, por norma xeral, levamos as maletas, non, das persoas que van viaxando para que non teñan que cargar con elas. Bueno, sí que é verdade que ás veces criticábannos, non? Porque, claro, é que eso non é un camiño. Eu sempre dixen, por qué? O sea, toleremos. O camiño é para todos, é inclusivo. Nos, anda, que hasta me vou emocionar eu. Nada, coa pandemia está perdoado, choramos Sí? todas. Pero sí, claro, porque son momentos, a ver, que eu comprendo que vos vivistes un tiro moi forte de ter que vivir da ilusión cando non había os datos que temos, os peregrinos que chegaron estes meses, non? E agora hai que volver a recuperar, volver a sacar pois as forzas, non? E volver a facer todo isto que vos diseñarades, o voso soño, non? Todo, volver os inicios e ter que, bueno, pues facer todos os esforzos, as gañas desde logo non faltan, porque Claro. están aí. Bueno, pois afortunadamente sí que é verdade que estamos vivindo unha certa recuperación, estamos vivindo pois que a xente quere, entón, bueno, pois non dá chegado, non, o momento de decir, bueno, pois realmente xa estamos no momento no que tiñamos que estar, non? Pero bueno, eu penso que de aquí a setembro non queda tanto, e aí pois podemos, eu penso que en setembro Claro, que mudar. Sí, vamos sí, sí. ter unhas cifras moi parecidas xa ás de outro setembro ou E similares. como nos deron un aniño de prórroga, pois mira, estiramos. Efectivamente, temos o 22 tamén aí, non? Claro que bueno, sí, claro que sí. Aí estamos. Bueno, Isabel, o teu proxecto por diante xa non é proxecto, é unha realidade. Titúlase Come genial y no hagas dieta nunca más. Con Planeta, ¿cuándo sale? Pues va a salir el 15 de septiembre. Ya lo anunciamos en preventa hace unos días y bueno, pues va a ser un libro de cocina. Ya tengo varios publicados, pero
está un poquito enfocado también, además de ser un libro, bueno, pues de cocina sana, recetas facilitas y tal, a animar a todo el mundo a que se cuide un poquito, a que haga un poquito de ejercicio. Pues el camino, por ejemplo, es una forma de hacer ejercicio maravillosa, pero también como decías tú, igual que el camino es para todo el mundo, el ejercicio, yo siempre digo, tiene que ser disfrutado, ¿no? Y si tú no eres de meterte en el gimnasio, pues sal a pasear con una amiga que le apetezca también, o haz otra cosa, cualquier cosa. El caso es cuidarnos un poquito, ¿no? Y va enfocado a eso. 15 de setembro. Sí. Apuntamos, a data El que tes 15 de septiembre por diante. saldrá. Uxía, ti en que estás traballando? Sempre teño Sempre varios nos frentes frontes. abertos, pero o máis recente é un disco que gravei con Javier Ruibal. Sí, no náutico de... No, sí, froito dunha residencia artística no náutico do Grou, ese lugar que nos acolle. Un disco sobre Lorca e Rosalía. O sea, hermanamento norte-sur, Galiza-Andalucía, e con estas dúas figuras universais, non? Que son Lorca e Rosalía. Moi ilusionados estamos con este disco que sairá despois do verán tamén, máis ou menos á altura do libro de Isabel, así que estaremos en contacto para eses lanzamentos. E tamén estou preparando un disco sobre o camiño. Isto é unha primicia, pero realmente a través dos fondos do Xacobeo accedimos a unha axuda para un disco e estamos en etapa de investigación, pero gravarémolo en breve. E seguiremos facendo concertos, afortunadamente. Espera, conta un poquinho máis de que vai a primicia. A ver, é recuperar ese espírito que había cando os peregrinos chegaban na época medieval á catedral e ademais da música sacra tamén facía música popular, entón trátase de recuperar un pouco ese espírito, convidar a algún deses músicos dos distintos camiños e facer, bueno, como sempre foi este camiño, un lugar de encontro e de música. Así que, bueno, estamos nesa etapa con moito traballo. Bueno, corteiche, pero logo decías No, que hai os concertos, non? Os concertos do Brán, agora algúns que por fin se aprazados. pode, claro. Sí, algúns enredadas este proxecto con Martirio, Carmen París e Uxía Pedreira, unha galega que vive en Asturias, por certo, en Castropol. E estamos moi felices de reunirnos estas 4 mulleres e sempre é unha festa facelo. Imos facelo en Plasencia, Miranda del Ebro e tamén temos unha viaxe a Polonia, xa podemos comenzar a viaxar. Faremos un concerto especial en Braga tamén no verán, en Portugal sempre presente. E iso, e un disco de Alalás que está aí tamén elaborándose e non sei por onde comenzar xa. Bueno, de momento o máis próximo é presentar este disco con Ruibal. Con Javier Ruibal. E nada máis, coa mesma ilusión de que cando comecei aí máis de 30 anos. E de facer que o camiño realmente sexa un lugar para transitar non só e para coñecer as culturas que pasan por ese camiño, para cando cheguen aquí coñecen que temos unha cultura realmente fascinante, que iso moitas veces non lle mostramos coa suficiente contundencia, creo. Efectivamente. É unha gastronomía maravillosa que o que Tamén. imos facer agora, porque xa van sendo horas. Queridas, un placer estar con vos. Sempre é igual o Xacobeo Peregrinas. 3 mulleres moi diversas, referentes, que non teñen moito que ver entre elas e sempre pois terminamos aprendendo unhas das outras. É o maravilloso da comunicación. Grazas, Mar, por estar aquí. Moitas grazas Que vaya a todo vos. moi bonito, que veña moita xente. Sin dúbida, temos claro que este ano é un ano de transición, pero estamos aí, o ano que ven voltaremos a estar, como sempre. Claro que sí, prácticamente recuperándonos. seguros. Grazas, e nada, quedamos co apunte do libro. Muy bien, muchas gracias. Moitas ha sido grazas, moitos parabéns. un placer. Graciñas. Uxía, moitas grazas. A E vos pola sempre. música e a emoción que sempre nos traes. E así nos despedimos, chegamos ata o final. Sempre pasa voando, eso sí que nos acontece. E achegámonos a un novo camiño, o portugués, ese nexo, como contábamos aquí, coa nosa cultura irmá, de aí o carón e que non sempre coñecemos, pero tamén estamos na ruta do Mar da Arousa e do río Ulla.
Todas elas, as mulleres que acaban de falar, son referentes nos seus ámbitos, son mulleres que tiñan e que teñen moito que contar. Agradecemoslles os que están aquí a presenza, os que nos ven por streaming, os que nos verán gravadas. Non perdan de verdade de animarse a facer o camiño, tampouco de visitar esta casa que nos acolle, a casa de Rosalía, a casa da Matanza. E deixeme rematar cun verso de Rosalía, un pedaciño de Cantares Gallegos. Ela tiña un humor tamén particular, como temos as galegas, e Rosalía dixo así: canta que te canta, mentres o corazón tristes choran. Isto, e ainda máis eu quixera dicir con lengua graciosa, mais donde a gracia me falta, o sentimento me sobra. Aunque este tampouco abasta pa explicar certas cousas, porque ás veces un por fora canta, mentres que por dentro un chora. Non me expliquei cal quixera, pois son de explicanza pouca. Si gracia en cantar non teño, o amor da patria me afoga. Eu cantar, cantei. A gracia non era moita, mais que facer, desdichada, si non nacín máis graciosa. Esa é Rosalía, estamos na súa casa. Feliz tarde a todos, volvemos vernos no mes que ven no seguinte Xacobeo Peregrinas. Graciñas. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, avanza. Camiña a Galicia. Has andado el camino ya. Cuando mires atrás, si estás atrapado en las sombras, avanza. Camina a Galicia.